Cambados non afrouxa vixilancia fronte á COVID-19. O pasado luns o goberno local reuniuse con representantes da Policía Local e da Garda Civil. Un encontro no que decidiron reforzar as exixencias en materia de seguridade para os locais de ocio nocturno. Basicamente, o que se dixo é que hai que ser máis estrictos no seguimento da normativa dictada tanto polo Goberno Central como pola Xunta de Galicia. Por iso se lles notifica hoxe mesmo aos locais de ocio nocturno de Cambados, pubs, discotecas, que teñen que presentarnos en 5 días hábiles, é dicir, de aquí ao vindeiro mércores, pois ese plan de contingencia que inclúa un protocolo de actuación. En caso de que non o presenten neses 5 días hábiles, non poderán abrir. Circuitos de entrada e saída do local, limitación do aforo, emprego de barreiras físicas, medidas de protección do persoal e do público, presenza de controladores de acceso pros eventos, son algunhas das medidas que deberán detallar os plans de contingencia para minimizar os riscos de contaxio. Pedímolle comprensión, estamos nunha situación moi delicada, donde hai que ter en conta que toda a prevención é necesaria e hai que evitar calquera risco. Dende o goberno local apelan sobre todo á responsabilidade individual dos seus veciños. Decidimos ter unha mellor presencia na rúa, a policía local, que non estaba tendo presencia de noite ni nas fines de semana, está a ter, e estamos colaborando estreitamente co Garda Civil para que esta presencia sexa visible. A presencia non solamente ten unha finalidade de prevención, sino que ademais está a ser disuasoria, E en termos xerais estamos satisfeitos porque hubo un cumprimento maioritario por parte dos locales. O Concello reforzará tamén a vixilancia nas festas privadas. Neste novo escenario, estes eventos proliferan no municipio e trasladaron a marcha nocturna cara ás parroquias do rural. A realidade é tan dramática como todos coñecemos, e non pode haber festa ao Albariño, e non pode haber festa en ningún concepto. É algo que temos que asumir. Este ano, desafortunadamente, tocounos así, e fago precisamente un chamamento, dende o Concello Municipal, igual que xa fixo a alcaldesa coa publicación dese bando, para que sexamos responsables, para que os cambadeses e as cambadeses sexamos responsables, que nos estamos xogando moito, e repito, non só a imaxe, a reputación e o prestixio de Cambados, non se trata de salir en todas as canles, digamos, de televisión estatal dando unha mala imaxe, senón que sobre todo nos xogamos algo moito máis importante que a saúde de todos e todas as cambadeses.